En tempos de internet e redes sociais, as estacións de radio e os radioafeccionados persisten como ferramenta de comunicación. Visitamos en Fene unha das agrupacións veteranas de Galicia. E a uno Romeo Kilo Fostro. ¿Me escuchas por aí, José María? Hola, Javi. E a uno RKF... Estes radioafeccionados reúnense cada semana en Fene, entre os máis veteranos, Vicente e Begoña, que se iniciaron nos anos 70. Empezamos escoitando cada día, cada noite, aos mariñeiros. Enlaces con Suiza, Francia. Antenas e repetidores son infraestructuras propias das que se encargan os perfis máis técnicos do grupo. Eso está montado en montes, en instalacións, e eso hai que mantelo. Hai que subir ali arriba, non só cando fai sol. E cual foi un whisky zulo, a ver se me podes dar un reporte por aquí. E calquer nova tecnoloxía que sale, intentamos buscarlle unha cabida dentro da afección, non? Son máis de 50 socios que comparten a paixón pola radio. A min gustame contactar cantos máis países do mundo, mellor. Teño contactado todos os continentes. Lembran que por lei están obrigados a axudar a xente e a Cotío prestan apoio. Cando hai un problema, eu que sei, de meteoroloxía ou que sea, si se necesita, axuda en accidentes. Están de celebración. Radio Club Fene e Alfa Charlie cumpren 40 anos nas ondas. Muchas gracias por el reporte y que tengas muy buenas tardes. E cual fue uno Charlie Uniforeco, e cual fue uno Indio Oscar Fostro, en compañía de cual fue